Puela despediuse do ascenso á Liga a logo do dobre triunfo de Acabana Ferrol. As traiñeras do Barbanza seguen lonxe dos primeiros postos logo dos triunfos de Chapela e Tirán na feminina e na Liga A. Pasan as xornadas da Liga Galega de Traiñeiras e vanse coñecendo os desenlaces das diferentes competicións. A Liga B botou o peche coa dobre xornada vivida esta fin de semana, na que Acabana Ferrol non deu opcións ao Puebla para loitar polo ascenso. Os ferroláns fixéronse coa primeira bandeira de traiñeiras a Autoridade Portuaria de Ferrol, San Cibrao, que se celebrou no porto de Curuxeiras, e apenas tiveron rival, xa que o segundo clasificado, os pobrenses, remataron máis dun minuto despois que os campións. O domingo a competición trasladouse ao Peirao de Bueu, onde os 5 equipos da Liga B loitaron pola primeira bandeira Praia de Pescadoira, que é novamente do lado da Acabana Ferrol, que superou a Chapela B e a Puebla para amosar a súa superioridade e liderado. Os pobrenses finalizaron segundos a Liga. O sábado tamén se viviu unha nova xornada da Liga F, ao estar en xogo a 9ª bandeira feminina Cidade de Ferrol. O porto de Curuxeiras acolleu tamén esta regata que finalmente se levou Tirán Pereira. Chapela foi segunda, a Megrove terceira e Cabo da Cruz firmou un gran cuarto posto, mentres que Rianxo foi penúltima. Na xeral domina Chapela con 2 puntos de vantaxe con Tirán, Cabo segue quinta e Rianxo novena. E o domingo a Liga botouse ao mar en Bueu, coa 30ª bandeira Concello de Bueu. Chapela non fallou a súa cita co triunfo e volveu a vencer por diante de Tirán e Samertolameu. Urme foi o mellor clasificado dos clubs do Barbanza ao rematar sexto, mentres que Cabo quedou 10º. A xeral está dominada por Chapela e o seu pleno de vitorias. Urme é sexto e Cabo da Cruz permanece no penúltimo lugar.